hoxe como acto simbólico pechar 43 minutos que a quita que se vai aplicar ou que se pretende aplicar en solidaridade con todos vos. O Concello, para eso vamos a ler un manifesto tamén para solidarizarnos ca xente, manifestar o noso apoio e reivindicar que o Partido Popular, que se quere, pode, pare este roubo que se lle está facendo aos veciños e as veciñas, porque vos non sodes inversores, vos sodes aforradores e os vosos cartos foron directamente roubados. O comunicado ven a colación ante a aprobación do decreto 6/2003. O Concello de Tomiño, tras coñecer que o Partido Popular acaba de aprobar outra norma para executar o roubo dos aforros de galegos e galegas a través da maioría que posúe no Congreso dos Deputados, quere transmitir á opinión pública as seguintes cuestións. 1. Que a decisión política que ampara esta estafa está baseada únicamente nos intereses do sector financiero, consolida o culto á usura e á desigualdade e afonda aínda máis na separación entre unha élite cada vez máis rica e unha maioría da poboación cada vez máis empobrecida. 2. Que existe un comportamento demagóxico por parte de deputados e deputadas galegas do Partido Popular que, mentras din solidarizarse e estar á beira das persoas afectadas, aproban directamente ou consinten con complicidade a posición política do seu partido, aliado da banca e dos intereses financeiros e que, por tanto, ao non representaren a cidadanía galega, merecen a nosa reprobación pública. 3. Que este atentado contra os aforradores e aforradoras supón un grave prexuízo individual e colectivo para a nosa economía, pois quítanos a posibilidade de que unha parte desas cantidades acabe por significar investimentos aquí no propio Concello de Tomiño que poderían axudar as pequenas economías locais en tempos de crisis. 4. Que nese sentido queremos sumarnos ás voces que exixen a devolución íntegra das cantidades que as persoas aforradoras depositaron sen recibiren información adecuada do produto que adquirían. 5. Que simbólicamente decidimos pechar durante 17 minutos entre as 11:43 e as 12 o 43% das dependencias municipais o día despois de se cometer un acto que xulgamos indigno e contrario aos intereses dos veciños e das veciñas do noso Concello, do Concello de Tomiño, e tamén do conxunto do país. Transmitimos así á cidadanía a nosa vontade de continuar a defender a modificación dunha legislación e dunhas decisións políticas que tentan eliminar totalmente as nosas posibilidades de desenvolvemento. Isto decimos e ratificamos en Tomiño a 12 de abril de 2003. Sedes todo o que estamos a pelexar, pero unha vez máis, como vistes onte no Parlamento Español, o Partido Popular, que a súa maioría absoluta, non só ratifica, sino que ademais desaloxa aos inocentes, ou seja, aos que tedes sido roubados e estafados. Eu creo que entre todos, e facendo presión social, podemos facerlle frente, como xa hai outros movimentos reivindicativos que están intentando parar outras desigualdades sociais. Eu convido-vos a que entre todos sigamos na loita, sigamos mantendo a acción, sigamos mantendo a chama na rúa, porque a verdade é que xa tamén iban a acabar as arbitraxes, se non fose pola vosa presión, pola presión de todo o mundo aí, tamén dos partidos políticos no Parlamento Galego e no Parlamento Español, dos partidos da oposición, pois ao mellor arbitraxes xa tería rematado. Eu creo que temos que continuar para hasta que vos devolvan a todos e a todas o diñeiro que vos foi roubado. Moitas gracias. Gracias.